Claro que vai volver o rebelde. E non haberá bandeira ninguna. Nun campo de arxila. Non é tempo para xogar da órbita da morte e ser bolamollos que refulxen a través da vida. É unha adivinha. E a estación das estrelas abrasadoras que cambian. A historia dun rebelde, non? A historia dun rebelde o día antes, a noite antes de ser executado. Ou había o reverso do sol. Non caluñes o sol. Maldigo a sombra. Gústame a sombra. Morte, raíña, fríos dedos sen uñas. Sen nós poboarase de falcóns o ceo ingrato. Sen nós, as madreperlas calmarán o serpentear da ferida escura con longos xestos adormecidos. Falamos deso, dunha rebelión. Falamos de creer nos seus ideais, de loitar pola xustiza naquel cría, e esa xustiza ao mesmo tempo pois o leva a unha situación de injustiza. Nese ámbito, no ámbito da cela, cando se lle achegan todos os ecos, non, do pasado, do que viviu, da súa propia historia. Pósanos de faíscas, beso, lagartos de lume, xallóns de lume, colocación de lume, que reventaron contra os meus dentes. Pero aquí estou, a muller obsesionada coas grandes verbas. Traballamos moito os instantes precisos, o cambio de ritmo, a fractura, a ruptura, non, co que vai pasando. Sesef, o autor, recolle a figura de Prometeo, non, traballa sobre o mito de Prometeo, e, bueno, el traballa dende, neste caso, o mito da Martinica, non? Para nós é algo bastante alleo, pero, bueno, o clásico Prometeo, ese que home que intenta de algún xeito levar a luz, tal vez hai moitas dudas sobre el, se é un iluminado, pode ser un tolo, pode ser un visionario, pode ser un mesías, non? Xove, con ventre de ovo entran con mitras de papa no seu pazo de fío aclamadas polas formigas.